agosto está a piques de rematar, pero aínda nos quedan moitas actividades e concertos por ver. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a senda cultural cunha exposición que está dispoñible en Vilagarcía. Fundiciones Rei é unha empresa referente na comarca e por iso a sala de exposicións Antón Rivas Briones ten dispoñible dende o pasado 9 de agosto esta mostra, unha exposición que resume a perfección os 75 anos da empresa siderúrxica, 75 anos marcados pola diversificación, a formación, a innovación e a internacionalización. A mostra estará dispoñible en Vilagarcía ata o 18 de setembro. Continuamos con outra exposición, máis concretamente cunha que está dispoñible no Museo de Pontevedra, Galicia, a terra dos mil panos. Nesta mostra exhíbense 100 pezas antigas que aproximan ao espectador a grande diversidade de panos que foron utilizados co traxe tradicional nos séculos XIX e principios do século XX. Esta colección, reunida ao longo dos anos pola Asociación Etnográfica Sete Espadelas, pódense contemplar panos de pescozo, panos de cabeza, de man ou mantóns. A exposición poderase visitar de xeito gratuito ata 1 de setembro. Antes de continuar co resto de eventos, recordamos que esta fin de semana é a última na que se poden visitar as exposicións Alba de Gloria e Intimidade da Imaxe no Pazo da Cultura, Evento nas Velas e Moaña. Alba de Gloria e Intimidade da Imaxe son dúas exposicións que mostran a historia recente de Galicia. A primeira é unha proposta que recrea o derradeiro gran discurso que pronunciou Castelao en vida. Data do 25 de xullo de 1948. En el enumera as grandes figuras da cultura galega, dende Emilia Pardo Bazán e Concepción Arenal ata Diego Selmírez ou San Dámaso. En canto a Intimidade da Imaxe, é unha exposición da fotógrafa catalá Ana Turbau que mostra todos os conflitos sociais, políticos e humanos que a autora se atopou en Galicia a finais dos anos 70. Por último, a mostra Vento nas Velas. Esta proposta do fotógrafo galego Xurxo Lobato busca chegar ao público a cultura marítima da nosa provincia. A exposición estará dispoñible no Paseo Marítimo de Moaña ata o vindeiro 30 de agosto. A Praza da Verdura de Pontevedra acollerá mañá unha nova cita do programa municipal Pinto en Maragota. O obxectivo deste programa é visibilizar e concienciar a cidadanía sobre a diversidade sexual, unha iniciativa que se desenvolverá mañá na Praza da Verdura coa proposta da performance drag. A sesión corre a cargo do colectivo pontevedrés Maricas por la Fiesta. Ademais, o evento contará coas actuacións de Nico Elsker e No Solo Jam. Pasamos á música e o facemos cun evento que está a piques de comezar, o Caldelas Soben, no Concello de Ponte Caldelas. Dentro da programación da Festa das Dores, o Festival Caldelas Soben chega esta noite cun cartel incrible. Polo escenario da Alameda pasarán a partir das 11 o gañador de Operación Triunfo 2018, Famous, Ricky Merino, David Lafuente, Brock e os mellores DJs do panorama nacional. Non vos lo perdades. Dentro da programación das festas de San Roque, hoxe chega a Vilagarcía Víctor Manuel. Víctor Manuel chega a Vilagarcía para presentar o seu último disco, Casi nada está en su sitio, un traballo que inclúe temas inéditos do compositor asturiano. E, por suposto, neste concerto tampouco faltarán as súas cancións de sempre. Se queredes asistir á actuación que será de balde, comezará ás 11 no Parque da Xunqueira. A programación das festas de San Roque continuará durante a fin de semana con pasarrúas, a festa do voluntariado, verbena, o combate naval e o popular desfile de carrozas. La puerta de Alcalá. Ahí está viendo pasar el tiempo. La puerta de Alcalá.
Combarro acolle dende hoxe o festival máis roqueiro da comarca, o Armadiña Rock. O festival organizado pola Asociación Armadiña está enmarcado dentro da programación da Festa do Mar, un evento que este ano celebra a súa 10ª edición con Heredeiros da Cruz, Triángulo de Amordizardo e Dubiosa Collective como cabezas de cartel. Como sempre, esta cita que se desenvolve na Praza da Chousa de Combarro e de Valde. Rematamos a senda cultural, como sempre, cos concertos do Náutico de San Vicente. Mañá pasará polo escenario do Grove o grupo de pop rock Los Elefantes. A actuación comezará ás 8. A continuación subiránse ao escenario os Chanquetes. O domingo a programación do Náutico rematará co concerto de Marwan. O artista madrileño despedirá a partir das 8 da tarde a súa xira Mis paisajes interiores. Quiero que entiendas esto, si ya no entiendes nada, amor es la palabra que resuelve el crucigrama. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero ata entón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.